Que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Nos estamos xa preparados para analizar a actualidade. De seguido ímolo facer, pero antes, e como é costume, enviámoslles un saúdo a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Hoxe imos comezar falando do máis próximo, así que toca empezar polo que se coce e se comenta en Compostela, que non é outra cousa que o novo capítulo na película, así entre aspas, do roubo do Códice Calistino, ese manuscrito de 15 follas que entregaba no xulgado o autor confeso deste roubo, e no que fala de roubos sistemáticos na catedral e de prácticas homosexuais entre persoas achegadas á Basílica. Falaremos tamén da situación no Concello de Santiago tras as últimas detencións relacionadas ca Operación Pokémon e relacionadas ca Operación Manga. Di o alcalde Ángel Currás que o goberno segue traballando e que non é certo iso de que se vayan nomear dous concelleiros non electos para que tutelen o labor do Executivo Municipal. Tal e como están as cousas, a corrupción será, sen dúbida, un dos argumentos recorrentes da oposición no debate sobre o Estado da Nación que comeza mañá, pero o PP quere que o maior protagonismo sexa para as medidas que vai anunciar Rajoy encaminadas a lograr a recuperación económica que todos desexamos. De todo isto e de algunha outra cousa máis falamos hoxe cos nosos convidados, o xornalista Arturo Maneiro, que é presidente da Asociación de Periodistas de Galicia. Que tal, Arturo? Benvido un día máis. O sindicalista Xa María Castro. Hola, Xa María, benvido. Hola, que hai? E o profesor da Universidade de Compostela, Xesús Veiga. Hola, Suso, benvido un día máis. Gracias, que tal? Bueno, pois empezamos, como dicía eu, falando de cuestións próximas, que non son moi próximas e das que se fala aquí en Santiago. A Catedral Compostela vai acudir á xustiza tras as acusacións verquidas polo autor confeso do roubo do Códice Calistino nun manuscrito de 15 follas que entregou no xulgado e no que fala de prácticas sexuais que puido presenciar el entre relixiosos, seminaristas e sancristans, e no que fala tamén de que moitas persoas achegadas á Basílica roubaban sistemáticamente os cartos que deixaban os fieis. Bueno, é sen dúbida unha noticia moi comentada, sobre todo polo morbo, non? Que suscita este tipo de informacións, pero non vai influir para nada no xuizo contra Manuel Fernández Castiñeiras. Hoxe dicía o xuiz instructor José Antonio Vázquez Taín que este manuscrito non ten absolutamente ningunha relevancia xurídica. Imos escoitar as súas palabras, logo comentamos na mesa. A min, afirmacións do tipo de se rouba, eu pregunto quen, que e cando. E se eu non podo dicir nin quen, nin que, nin cando, non podo facer nada. É dicir, se tuveramos o máis indicio, o máis mínimo fío do que se poderia tirar, desde logo que teríamos librado testemunha e mandado ao xulgado de garda para que outro xuiz calquera fixera as investigacións pertinentes. Pero cando as afirmacións son se rouba en xenérico, cando as afirmacións de todo o mundo se rouba, pois nós aí xe que non podemos entrar. Fala Vázquez Taín desas acusacións de roubos sistemáticos na catedral porque do outro asunto das prácticas homosexuais non quere, por suposto, nin falar, non? En todo caso, o ex-electricista da catedral deféndese atacando, pero o que conta, a verdade é que non aporta nada pro caso, nin tampouco o exculpa, non? Neste asunto, non, Arturo? Si, non, ademais, quer dizer que o feito de que outras persoas puidesen facer o mesmo non lles culpaba a ele en nada, quer dizer que me parece que unha táctica defensiva un pouco extraña, porque o lóxico sería decir algo que de alguna forma me exima a min ou supoña un eximente en algún tipo das faltas da que me acusan, pero se o que estou dicindo é que outros tamén o facían, o xuíz non vai dicir, bueno, xa que o facía todo o mundo na catedral, entón ti non tes culpa ninguna, non? É que é un pouco absurdo, me parece, que por parte da abogacía ou do abogado defensor pois me está facendo un fraco favor ao acusado. Non sei se concordades con Arturo, que non beneficia, dende logo, o autor confeso do roubo. Eu non creo que teña trascendencia se non vai máis alá na súa concreción este escrito presentado polo acusado. Xa é ben sabido que nun proceso judicial digamos, a persoa que ten unha acusación para defenderse pode recurrir á mentira, eso é coñecido, non está obrigado a contar a verdade para a súa defensa. Entón, todo é posible en calquera acusado. A min, se me permite, lembrábame este escrito unha especie de imitación, como todas as imitacións, normalmente son malas, unha imitación de Humberto Eco na novela
O nome da rosa, ¿no? Porque tamén era unha novela onde había pois, diñeiro, poder, sexo nun ámbito religioso. Supoño que non querrá imitar a ese grande escritor, non creo. Imaginamos eu que de non. todas maneiras... Dende logo o estilo non era así como moi... non era semellante, no, ni moito menos. Pero bueno, ten unhas reminiscencias e suxire un pouco unha ficción, se sabe que a realidade a veces supera a ficción, con isto non quero ter nada en contra das ficcións, non? Sobre todo se están ben elaboradas. Eu, en todo caso, de todo este episodio, a marxe desta declaración, quedaríame con unha cousa que xa foi recoñecida polas propias autoridades eclesiásticas, e é que durante estes anos, ou durante bastantes anos, na catedral non había un control suficiente. Ou non había, ou era moi deficiente o control. De feito, foron tomadas medidas, foi nomeado un administrador, un responsável de levar o día a día da xestión económica. Claro, esta circunstancia, que está recoñecida, con independencia da trascendencia xurídica neste caso, pero sí é unha chamada de atención, porque cando non hai control nunha institución, sexa grande ou cativa, pues todo é posible. Non quero afirmar con isto que se non hai control hai alguén que rouba, non é un correlato inevitable, pero é certo que se non hai un control adecuado, pois non se pode saber... Se a caixa está aí con diñeiro é unha tentación permanente. Claro, non podes afirmar que alguén meteu a man, pero tampouco podes ter garantías de que alguén non a meteu. Claro. Entón, esta situación, que desde logo non é unha boa situación para ningunha, insisto, para ningún sitio, e moito menos para a Catedral de Santiago, que, aparte de outras cousas, é un símbolo da propia cidade. A ver, María, que lle suxire todo isto? No, a mí o que me parece que liamos hoxe nos que en este xornais. caso no códice que imos de sorpresa en sorpresa, no? E en este caso, a meu xuicio, me parece que virando un pouco cara ao esperpento, máis ben, no? Porque claro, que sucede con isto? Que ou non é verdade, no? E entón é unha nube de fume que se larga aí, como parece que se está facendo bastante, con todo o que está sucedendo a nivel judicial no conxunto do Estado, no? Non digo que o faga todo o mundo, pero fan bastante, é dicir, eu sí, pero tamén hai outros que están metidos en isto, no? E a verdade, e logo, se é verdade, pois bueno, pois denúnciase en todo caso, que haxa que denunciar. Non acabo de entender, eu non sou xurista de todas formas, pero como estrategia xurídica, de verdade que non o acabo de entender, de plantexar que se fai outra cousa, como acaba eso defendendo unha das cuestións que é todo relativo a sexo, xa que non ten que ver en absoluto con eso. E o de roubar, escúlpase un de roubar porque di que había outra xente, outras persoas que roubaban. Pois non me parece aceitado, pero bueno, o saberán. O xuiz comentaba aí claramente, se me dá un mínimo resquicio, indicio de o que eu poida tirar, podemos tirar a investigar, pero habrá que dicir, fulanito de tal me dá a impresión de que fixo algo, entonces xa tes un lugar por donde ir, non? Pero se non é así, é moi difícil que o propio xuízo decía, teño que ter algo máis específico, non? En todo caso, mellor dentro dun tempo vemos a Fernández Castiñeiras en algún programa de televisión destes que pagan a xente que vai a contar pois historias truculentas, non? Digo por verlle un pouco a xustificación, porque tampouco eu atopo que sexa unha boa maneira de defenderse, vamos. A mellor esa é a estrategia. A estrategia metaxurídica é esa, non? Digamos, tratar de facer méritos para acudir a un plató televisivo e, digamos, recaudar diñeiro para pagar polo menos os gastos do xuicio. Eu, sí, comparto esa idea de que embarrar o campo a veces, o sea, acudir a esa cuestión de mal de moitos, bueno, pues mal de moitos é epidemia, ou non é outra cousa, vaya, non é unha coartada xustificativa, non? Eu, de todas maneiras, creo que tal vez a creación desa atmósfera de, bueno, era un caos organizativo o que había na catedral,
Claro, eu creo que eso é xurídicamente pouco consistente, pero sí conecta con o que antes decía. Eu creo que conecta con un certo estado de opinión que se creou a raíz deste caso, que, bueno, pues de pronto tes noticia ou eres consciente, tú que estás un pouco de espectador en Santiago e tal, eres consciente de que na xoia da coroa, digamos, patrimonial, pois hai buratos moi importantes, hai zonas de sombra que debían de estar perfectamente iluminadas. E isto pode ser utilizado nunha estrategia, pero eu creo que como non cambie, como non teña algunhas variantes, ten corto percorrido. Eu creo que moitas veces, por ser un templo, a veces se basa moito na boa fe das persoas. Entón, a veces a boa fe das persoas non é suficiente. E se, como comentaba antes, ten a man a posibilidade de facerse cuns euros, pois é unha tentación bastante forte. Polo tanto, sí que era necesario que houvese poñer orden, que houvese unha persona que realmente leve a responsabilidade de administración e que non este a boa fe das boas persoas que están ao cargo daquelo, porque xa se demostrou o que pasa, non? E, polo tanto, hai que tomar medidas. Sí, dentro da preocupación que todos tivemos polo roubo do códice, pois é verdade que serviu para falar de todo isto e para que se comenzaran a tomar medidas. Eu non sei se aínda con carácter insuficiente, pero, bueno, en todo caso, pois obligou a adoptar algunha medida. Bueno, pois nós temos que seguir, non imos deixar Compostela, pero imos cambiar de argumento. No próximo pleno do Parlamento Galego vaise falar da situación no Concello de Santiago, fío da imputación do alcalde e de 2 concelleiros, un deles xa dimitido na operación Pokémon. O BNG vai a preguntar a Alberto Núñez Feijóo polas medidas que pensa adoptar ante a situación que vive a cidade. O PP insiste en que a gobernabilidade está garantida e o alcalde, pois tamén nesa mensaxe que leva xa moitos días lanzando, non? O goberno local segue traballando. Bueno, eu pregunto vos a vos como vedes a situación, se credes que hai que tomar medida, en ese caso, que medidas apuntaríades vos? A ver, quen empeza? Xa María, por exemplo. Sí, vamos a ver. A mí me parece que a pesar de que se di que se sigue traballando, eu me imagino que sí, que se seguirá traballando. Ahora, non se, seguro que non se sigue traballando igual, e me parece que incluso en algunha das declaracións se recoñecía que a situación, pois claro, que non é a máis propicia para seguir traballando con normalidade, non? A verdade é que o de sucederse estas sucesivas dimisións, pois crea unha situación de inestabilidade e claro, a ciudadanía pois o que merece é que se siga gobernando como mínimo, non? Entón, claro, para darlle unha salida a isto, pois ou queda que se propicie a celebración de novas eleccións ou, en todo caso, que haxa un golpe pero maior por parte de quen detenta actualmente a alcaldía ou incluso por instancias superiores por parte do Partido Popular para corregir esta situación, porque senón eu creo que inevitablemente vamos a ter que desembocar na primeira das alternativas. En eleccións. Claro. A ver, Suso, que pensa? A situación é seria, grave. O propio presidente da Xunta dixo nunhas declaracións que non era unha situación normal. Entón, a partir de aí podemos aplicar unha lógica elemental. Si non é normal a situación, tampouco deben ser normais as medidas ou as decisións que se adopten, non? Nese sentido, claro, a pelota está, obviamente, no tellado da forza que recibiu no ano 2011, por pouco, pero recibiu a maioría absoluta necesaria para gobernar. E é aí de onde teñen que sair as propostas para asegurar o que hoxe non está asegurado, que eu diría que non só a gobernabilidade do Concello, sino unha especie de respeto mesmo polas persoas que votaron o Partido Popular, xa non digo polas que non votaron. E nese sentido, eu creo que non teño claro que houbera unha boa toma de decisións até o momento.
Eu creo que a decisión de manter no seu cargo o señor Currás, que é unha decisión del, pero sin dúbida é do propio Partido Popular, eu creo que non foi boa decisión. Claro, isto era antes de que ocurrira o que se souba a semana continuación, pasada. pero que tampouco sabemos agora, estamos en condicións, alguén está en condicións de garantir que non haxa novos episodios judiciais que involucren o Concello de Santiago. Se alguén dixera, non, é que isto xa rematou judicialmente, pero non, ninguén está en condicións de afirmar tal cuestión. E como aquí seguiuse unha lógica de depositar todo no ámbito da xustiza, entón agora é a xustiza que marca os tempos e os sucesos, non a política. A política vai, nese sentido, por detrás da xustiza. A mí non me gusta esa forma de actuar. Eu creo que a política debe ter un espazo propio, autónomo, diferenciado da xustiza, e hai que asumir responsabilidades políticas. E o mellor o Partido Popular trabucouse cando, pois, vamos a decirlo así, fixo dimitir a Paula Prado para darlle outro cargo, pero igual non a tiña que, ao mellor tiña que asumir a alcaldía, visto. É dicir, estas cousas, eu creo que, en definitiva, hai posibilidades na legislación vixente, varias posibilidades, que corra a lista, que haxa novas persoas mesmo que non pertencen a corporación, que se incorporan ao goberno municipal. Hai varias posibilidades que están na man do grupo mayoritario, pero debe adoptalas. Eu creo que esta política de agardar que deixe de chover é mala política. A ver, Arturo. Vamos a ver, sí, hai varias cousas nestes temas. Por un lado, as decisións xurídicas neste momento están marcando, digamos, os tempos políticos. A mí me parece que non é lóxico. Que as decisións que tome unha xuíza ou un par de xuízas determinada sobre supostas implicacións a persoas, está decidindo se esas persoas deben quedar ou non quedar en política. Me parece que é unha situación bastante grave dentro do punto de vista político, porque son elas quen está decidindo que pasa con aquela persoa que ela chama a declarar ou que ela considera imputado. Si os políticos dicen, porque está imputado, hai que quitalo, a decisión da xuíza xa non é unha decisión xurídica, sino que é unha decisión política, que ten unha trascendencia moi importante e trastoca todo o sistema político. Logo, por outra parte, o cambio de persoas, nin siquiera, por o que acabas de decir tamén, nin siquiera o cambio, nin siquiera unhas novas eleccións, evitaría todas as sospeitas ou imputacións políticas actuais ou posibles vindeiras. Que non, nada garantiza que mañá este outra persoa de alcalde, pero van a seguir o proceso. De feito, a imputacións ao anterior alcalde, e, bueno, todo eso se mantén aí. Por lo tanto, non solucionaría o problema. Eu creo que a única forma de solucionar o problema é que as decisións tomadas por unha xuíza non teñan repercusións políticas. E logo outra cousa con respecto ao tema do funcionamento administrativo. Efectivamente, o que se ven sabendo é un gran hándicap e un gran obstáculo para calquer gestión política, porque tes os teléfonos pinchados e todo o que digas pode ser tomado na túa contra. E como o que sucede é que a, digamos, interpretación do que dices no teléfono depende dun axente policial ou da xuíza, estás absolutamente vendido. E isto sí que me dá a impresión que interfire moito no funcionamento normal, porque digas o que digas, pois tes que falar con moito cuidado. Se falas de comisións, non sabes, estás falando de comisións de diñeiro, de comisións de goberno, ao final é unha situación que hai que romper por algún lado. E creo que a única forma de romper é separar o tema legal, xurídico, do tema político. De todas maneiras, este é un tema, unha discrepancia ou unha polémica que hai, o problema das responsabilidades políticas e das responsabilidades xudiciais. Eu creo que aquí, non só neste caso, sino en xeral, diría que na vida política española, estáse, na miña opinión, nunha judicialización excesiva da vida política. Pero isto foi como consecuencia de que os dirixentes políticos, sobre todo dos dúas grandes formacións, quixeron deliberadamente que fose así, porque non tomaron medidas de tal maneira que se asumiran responsabilidades políticas a marxe das actuacións judiciais. Claro, date conta dunha cousa, unha xuíza dis non debe condicionar, pero imaginémonos que o señor Espadas, que agora non é ninguén, pero imaginémonos que fora eventualmente un concelleiro, estar na cadea, digamos, sin fianza,
non é sostível que un cargo político poda estar por decisión judicial encadeado provisoriamente e manter o seu posto, digamos, non é imaginável. Aquí a polémica que hai é se está imputado con fianza ou sin fianza, o criterio do Partido Popular e tamén do Partido Socialista é, se está con fianza, dimite, se está sin fianza, se mantén. Quen decide que está na cárcel con probas suficientes ou non? Unha xuíza. Bueno, é que eu... Sí, pero eu recordo o alcalde de Ourense, eu sempre digo, me parece unha absoluta barbaridade o que fixeron co alcalde de Ourense, de leválo á cadea, telo en Pontevedra, telo aislado, oye, é un alcalde, non é un delincuente habitual, non é un narcotraficante, non é un señor que vai a exercer violencia, tens que ter unha proporcionalidade entre os delitos e a pena que estás impoñendo. O señor de Aquagés está na cadea porque non quixo declarar. Tú estás poñendo foco, e é un foco onde se pode poñer na propio trámite judicial, nos criterios de actuación dunha xuíza, neste caso, nesa materia. E hai cousas discutíveis, por suposto. Eu creo que non todos os xuízes acertan, ni son... Ben, pero aquí o problema eu poño o foco, preferiría pôr o foco, digamos, no ámbito político, no ámbito dos responsables políticos, porque, por exemplo, aquí hai escoitas telefónicas mandadas por unha xuíza. Desas escoitas derívanse indicios... Perdón, ou non? No, as escoitas teóricamente están, senón non valen xurídicamente para nada. Judicialmente unha escoita que non é autorizada por un xuiz ou unha xuíza, lembremos o caso Naseiro, non vale para nada. Pero non impide que existan as escoitas sin orden judicial. No, hai espionaxe agora en Cataluña, estáse vendo que hai... Está de moda estes días. Que hai espionaxe, quer dicir, que houbo escoitas non autorizadas por un xuiz. Sí, claro, evidentemente poden rematar a carreira política de alguén, porque van a un medio de comunicación con eso e é demoledor. Pero a efectos pero hai esas escoitas, e nesas escoitas vese que hai xente que fai unhas conversas sobre trato entre un responsable político e unha empresa. Entón, o problema é, isto ocurriu no último ano e medio. A pregunta é como os responsables políticos aludidos fan esas cousas despois de que estamos vivindo o tema Gürtel dende hai 4 ou 5 anos. Pero como se atreven, diría eu, ou como non teñen un mínimo pudor para que esas tipo de relacións non deben existir. Eu creo que un partido político debería manter unha directriz e dicir, eso se acabou. Aquí entramos en un dos elementos fundamentais da democracia, que é a separación de poderes, en este caso entre o judicial e o executivo, e recordo, reíndome un pouco, no? que hasta fai pouco se decía, no, é que os políticos politizan excesivamente os órganos judiciais, se facía referencia ao Tribunal Constitucional, incluso ao Consello do Poder Judicial, e agora pois, tamén se comeza a falar do outro, e é porque son temas bastante difíciles, realmente. Non sei se é que temos pouca experiencia democrática, pero Suso ten bastante razón en unha cousa, no? que se leva bastante tempo, independientemente de que desemboquemos en que fulanito ou fulanita, ou menganito ou menganita, acaben despois imputados ou condenados, pero é un volumen suficiente para saber que aquí, seguramente ao final, pois vai haber sentencias, seguramente. Non digo en un caso ou en outro, sino que... Non sabemos cando. Non sabemos cando. Porque ese é outro tema. E iso nos leva a que, claro, os xuíces non se poden quedar cortos, nin tampouco pasarse da raya. Esa é a outra, seguramente a outra cuestión, non? E, claro, a min o que me parece que os partidos políticos tamén deberían ser, sobre todo aqueles que de alguna forma teñen personas imputadas, deberían ser máis autocríticos e non poñer a pelota sempre no tellado do outro. Pero é moi duro que digan, vostede está imputado, polo tanto ten que dixer todos os cargos. Por exemplo, imputado está Bugallo, sin medidas preventivas, pero está imputado. Imputado está Orozco, que eu aquí falei varias veces de Orozco, que para min supuxo un punto de inflexión, que dixo, eu sinto que non teño nada de culpable, por lo tanto non teño por que dimitir, por moito que esta señora me impute. E me parece que iso é o lóxico,
Oiga usted, se non existe unha clara sentencia, nin se demostra claramente que vostede cometeu un delito, non ten por que dimitir, porque entonces sí que entramos nesa vorágine que dice, oye, e que pasa? Que aquí quen decide, o que decía o principio, quen decide é se eu imputo ou non imputo, vostede como partido político ten que eliminar e laminar inmediatamente aquela persoa que é chamada a un xuzgado, pois estamos trabucando todo o sistema, non? Dicías Bugallo, entendo que queres decir Currás, que está imputado na Pokémon, tamén, efectivamente, López Orozco, que era precisamente o que decía cantas máis imputacións teña un alcalde, mellor, non? Porque eso tamén tamén o dicía. Bueno, poderíamos seguir por aquí, pero temos que facer unha pausa para a publicidade e a volta a introducir outro asunto. Mañá comeza o debate sobre o Estado da Nación, unha cita moi importante da que agardamos moitas medidas. Logo, a volta comentamos o que nos espera mañá no Congreso.